Pois sí, un ano máis o Obradoiro trae a unha estrela a facer o camiño das estrelas. Neste caso a estrela da NBA, Greg Hodges. Greg Hodges. Greg Cons. Bueno, podese dicir Greg Hodges ou ou Greg Hodges, dependendo se o queres dicir ben ou queres dicir mal. Eso. Eh, moito ánimo, moito ánimo a Greg para, para, este, para estas etapas do, do Camiño da, das Estrelas, do Camiño de Santiago, e gracias pola, por colaborar coa obra, e sobre todo con esto que, nos, que tanto amamos e tanto nos une, que é o básquet. Un bico moi grande e a veces semana, imagínate que van ano que vai entrar en a Whitney Paltrow. Whitney Paltrow. Whitney Paltrow. Winona Ryder.